Hola, señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son las 6:20 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no a Voltas co Prato. Xa vedes que temos público, como sempre, temos unhas receitas maravillosas que están en @voltascoprato. Aí podedes seguirnos, sí. Xa somos máis de 12.000 e queremos ser moitísimos e moitísimas máis, así que hoxe, que fai frío, que chove, seguídenos e aí, en A Voltas co Prato, temos dúas persoas maravillosas, como neste programa, que son Xulio Mato e a nosa querida Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Quero que saibades que acaba de pasar unha cousa que eu nunca pensei que iba a pasar neste programa. Acaba de pasar unha cousa increíble. Chameivos e houve unha señora do público que se levantou a aplaudirvos. E levantouse, sí ou non? Sí ou non? Levantouse unha señora, esa, levantouse a aplaudir. Moitas gracias. Así, aplausos. Moi motivada, a cousa que nos gusta e que nos encanta. Pero é que ademais temos que dicir que outra vez máis, xa non sei cantas van, a verdade, do cal estamos moi agradecidos, que onte, Xulio, Lucía, este programa volveu ser o líder da tarde na súa franxa de emisión en toda Galicia. Así que moitísimas grazas a todos e a todas polo que facedes véndonos todas as tardes. E agora sí eu creo que chegou o momento de cociñar. Home, porque entendo a eso viñemos. A xente venos por cociñar, non? Bueno, a mí non, a vos. Así que imos ver que nos trae Amparo de Zas. Amparo de Zas. Eu teño repolo na casa, eu fallo, bueno, de varias maneiras. Cando teño moito, no verano congelio, e despois, bueno, uso de moitos platos. Coso o repolo, lle boto unha choradinha de aceite a cocer na pota, con patatas, e despois mesco, poño bacalao encima do repolo e lle meto ese refrito. Pero me gustaría que nos deran máis recetas. Un saludo para o meu marido, para o fillo, para todo o pueblo de Zas. Vámonos. No aplaudimos a Amparo. Quero aplaudir a Amparo. Aplaude a Amparo, veña un aplauso para Amparo de Zas. Está con nosco, no Voltas co Prato. Bueno. Repolo, xe, Repolo. Repolo. No Voltas co Prato. Repolo. Repolo, dúas veces. Dúas veces. Polo. Sí. Vamos facer repolo no Voltas co Prato, sei que haberá xente que... En xeral eu creo que gusta. O Sí, repolo, a mí non? moito, polo menos. Eu creo que en xeral sí que é algo que gusta. E Xulio Mato quere sorprendernos, atención. Con que? Eu a ti non te quero sorprender, quero sorprender a Amparo. Ah, vale, perfecto. Porque ti, como non botas... Ten razón. Bueno, eu traio unha receita moi arriscada porque é chinesa, de Manchuria, que está como a nós ao noroeste, pero de China. Equivocaste, estou a mirar no mapa. No, non me equivoquei. Está no norleste. Noroeste, Sí. eu. Noroeste. Galicia está no É noroeste igual, da península. noroeste. No, eu lin noroeste. No, está arriba á dereita de China. Depende, pero ali cambia o... Bueno, eso, que está moi lonxe. Ali, a bola do mundo. Son unhas boliñas de repolo, como se foran albóndigas, pero de repolo. Perfecto. Despois levan unha salsa súper espectacular que é picante, doce, ácida, é un color rojo oscuro, é puro umami. O qué? Acordoume todo, Puro qué? Umami. A que é iso? Joder, o sabor por excelencia, todo sabor. Que animalada, Vai encher a boca, a gorxa e a barriga. Acaba de vendelo moi ben, Dixo que era puro umami. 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 Moi ben, pois Xulio Mato parece que nin caldo nin cocido vai facer repolo chinés. A ver que fai Lucía Vázquez. Eu vou facer un guisiño de repolo máis tradicional que o de Xulio. No, me é tradicional tamén. Pero de outro país moi lonxe. O noso daqui, o meu daqui. O que vai do país, vale, moi ben. O meu tamén é do país. Un poquinho de tociño. De outro país. Unha allada e despois imos de cimbrar un oviño. Que sempre lle vai ben. E un poquinho de pan torrado. Pois aí Atención. teño complicado, Atención. Saco o Ovo, viño. allada, touciño entrefebrado, repolo. E pan. Iso, pan. É uchinadas. En terra ten Galicia. O teu vende AliExpress. Sí. É verdad. Bueno, que les pansa a China. Así. Bueno, pois, señores, facemos repolo no Voltas co Prato daqui e da cola marchamos con Xulio Mato. Veña, imos palo. A ver, que é o que nos trae este home, A ver, que é o que nos trae. Bueno, trae un repolo. Trae un repolo. A ver. Cantos ingredientes aquí, mi É que claro, xa te dixen que viña moi lonxe, xa vin cargado. Bueno, mira, con esta parte de aquí, o touciño que divide, vale? Vale. Con esta parte de aquí O vamos... touciño é o marco. Vamos, é o marco. Perfecto. Vamos a facer as alboniñas, as bolas. O daqui. E con todo isto vamos a facer a salsa manchuriana.
Bueno, a xente está vendo isto, van ser as albóndigas E isto vai ser a de aquí, salsa. a salsa manchuriana. Catro cousas, que parece moito máis do que é, pero son 4 cousas que hai en casi todas as casas. Home, ten que saber ben porque leva todo. Home, claro. Que lle falta? É universal. Que lle falta? É unha salsa universal. Bueno, teño que arrear porque senón... Sí, veña, dalle, Mira, dalle. bueno, aquí relei no relador, ves como soltou un poquinho de agua tamén, Ajá. o repolo, vale? Relámolo Claro, porque vas deste facer xeito, unhas albóndigas tradicionais tradicionais, do noreste de China, de Manchuria. de Manchuria, da rexión de Manchuria, que é a que está pegada a Mongolia, por se Eso alguén é. quere máis información, Eso porque é. eu sí que De feito, estudiei. colle unha parte, o que colle tiña unha que estudiar. parte. De feito, colle unha parte. Correcto, correcto. E estudiache, por iso vives como vives. Bueno, me queixo. Bueno, mira, a este repolo, vou non botar así, porque senón boto o programa relando. Correcto. Mira, vamos a botar un hache de cousas. Mira, Vale, aí pemento vamos verde. cos albóndigas. Mira, pemento verde. Perfecto. Isto vai todo cru, Vale, unha culler de xenxibre. Aí está Isto desvendo. todo é opcional, botámoslo o que máis nos guste, Claro, aí a xente está vendo todo o que leva Mira, aí debaixo pemento escrito, doce moído. Van pasar moitas cousas, así que atendan, escriban e Pois anoten. deben ser 3 ou 4 pantallas. Por eso. Mira, pementa negra moída tamén, Hola, canto aromático. un pouquiño de allo relado, Oh, e aquí teño, e despois especias ao gusto. E aquí teño canela, cúrcuma e un pouquiño de Un cebola mix. en pó, vale? canela, cúrcuma, Pero estas fíxenas, Allo en isto pó, non dices. aparece aí. Allo en pó, cúrcuma e canela. Moi ben, Vale? moi ben. Eu quería preguntar á xente da casa se fai albóndegas de repolo, ou que fai co repolo, queremos saberlo, así que, por favor, 664-4834-19, chamade a voltas co prato porque nos interesa saber realmente se o repolo, só se fai en cocido ou en caldo, ou como facedes No, na casa, en ou hai xente, salteados. ou salteado, exactamente, ou hai Claro. xente que o fai de outra maneira. Por favor, chamade a voltas co prato e recordade que repartimos cartiños como sempre, 50 euros dunha vez, 50 doutra, no a voltas co prato da televisión máis chinesa de todas, hoxe, Sí, hoxe abarcamos moito todo, territorio. no, todo o mundo. Moito territorio, sí, sí, De sí. aquí a colá. Sí, sí. Moi ben, Bueno, moi mira, xa está todo impregnado das especias, vale? Sí. E agora vamos a botar algo para que se nos faga unha masa. Vale. Temos aquí fariña, espera, se Ajá. me unha culler, A fariña, claro, fariña, como vas medir? fariña de trigo normal. Mira, vamos a botar 3 culleres, vale? Vale. E despois, se necesitamos máis, aí vamos engadindo, porque cada repolo é diferente, dependendo como este, pode soltar máis ou menos auga. E aquí temos fariña de millo moída. Fariña de trigo e fariña de millo. Deste moída. vamos a botar 4, Vale, perfecto. Vale mesturar todo, que é non? maicena, Sí, vale mesturar vou todo. mesturar todo, vou facer as bolas. Moi ben, pois vamos deixar a Xulio Mato mesturando, facendo as bolas das súas albóndigas de repolo e imos, mentras tanto, coa tradicional de hoxe. Yo me Con lo Lucía. guiso, yo me lo como. ¿Como quen? Igual que el dicho de Juan. Palomo, Moi ben. repolo. Sí, é así. Vale, Lucía que nos trae algo un poquinho máis tradicional, vai ser un guiso de repolo que comeza salteando un poquinho de cenoria, allo porro, que máis tes por aquí? Nada, cenoria e allo porro. Nada máis. Por ahora nada máis. E despois Ora, touciño. Imos Ah. deixar así que darlle unha voltiña e imos a meter o touciño. Moi ben. E Isto despois, xa- despois do touciño imos meter unhas setiñas. Estamos E na o repolo. Cogomelos, estamos na temporada, é verdad, a xente da Exacto, casa os dirá, cogomelos. ai, é que tamén fixaste onte cogomelos, claro, Porque están de temporada. de cando son, cando veñen. Non, Exacto. Nós somos así, vamos a utilizar sempre o produto de temporada, ou polo menos intentar. Ben, tociño entrefebrado, Eso é. pa dentro. Témolo aquí, para dentro. Ai, que maravilla. Porque É que isto isto- dalle un saboriño. Cando sofrías as cousiñas ule tan ben, verdad? Dalle un olor á casa. Non me digas, eso que o repolo ten mala fama no respecto dos olores, pero... Sí, é certo. É Sin certo. embargo, Pero aquí ainda unha vez que non- botas na tixola e lle botas o touciño, cambia o conto. Sí, pero aquí tampouco non botache ainda. Ainda non, pero vou no botar. É así, é Poñemos así. a seta, Moi ben, cogumelo para dentro tamén. Que guai. cogomelo pode ser o cogomelo que máis te guste, porque ahora estamos, como dixeches, en tempada, e quen sabe de cogomelos, pois vai... Por exemplo, onte comentaba Begoña, onte que ela fixo uns cogumelos rebozados, claro, que dicía ela, vale moitos tipos de cogumelos, como se son champiñóns, na máis. Claro. Quer dicir, calquera cousa que vexades de temporada que está boa, se sabedes, colledela do monte, se non sabedes, colledela no supermercado ou ides con alguén que sabe, e podedela cociñar nesta receita ou en calquera dos que fagamos na voltas co prato. Bueno, este guiso xa... Empeza a coller, verdad? Imos a poñer unha folliña de loureiro. Isto é moi tradi, gústame, Sí, sí, sí.
Me gusta a idea. Pois chegou o momento de que veña a ver a nosa convidada de hoxe. Pido un fortísimo aplauso para Amparo de Zas. Un aplauso para ela. Hola, Amparo, que tal? Como estás? Moi ben. Ven por aquí, arrímate a nós. A ver, arrímate aí. Como estás? Ben? Sí, Arrímate aquí. Mira, veo así. Hola, Amparo. Xa viñanches respirando, xa. Sí, hombre. Menudo refrito, vamos. Sí, verdad. Sí. Eu tamén estaba dicindo a Lucía que xa ule moi ben, é o bo dos refritos, non? Sí, Que nada hombre. que lle botas, xa empeza a oler a recendo. A cebola, o que fai? Ai, por mira, botou allo porro, non lle botou cebola. Sí, Sí. botella yo, porro en vez de cebola. Que pode levar Pero, cebola tamén, pero neste caso, o allo porro pareceme que os guisos que lle dá así un saboriño especial. É algo particular teu. Bueno, gústame moito o allo porro, tamén Sí, me eu tamén gusta a non gosto, cebola, eu- pero a cebola empregámola sempre para todo. Sí, para todo, sí. Eu tamén gosto moito o puerro, moito. Se de Lucía xa sabedes que... Non é tontería, Bueno, depende do día. Claro. Sí. Amparo, a ver, que che parece? Como te levas ti co repolo? Eu co repolo levo moi ben. Sí, Sí. gustache moito, pero como che gusta máis? Cocido, caldo, salteado? Bueno, cocido e, bueno, tamén salteado. Ai, Sí. xa eres fan. Sí, eu congelo, despois no mes, Ah, sí? no mes de junio, cando empece a vir moito calor, a que non se estropee, eu congelo. Sí. Ves? Sí, sí. Eso sí que fai bastante xente, O de Sí. conxelar o repolo é unha cousa que eu nunca provei, ves, está Sí. bastante ben a idea, non é mal. Ti conxelas un repolo? Pois a verdade é que non, porque eu a mí teño na gustame horta. moito, meto yo a moitas cousas. Pero eu como Incluso eu teño, cru. eu como eu planto unha miña horta, Claro, entón, claro. é que sabes que teñen estas cousas, que que vienen todas xuntas. Claro, claro. Correcto. É verdade, Pois Lucía ten máis repolo que ti xola, así que me la deixar tratando de dominar. Ahora Pero, ímolo tapar, pero e saberás como tranquilo que despois reduce. reduce. Por eso, vamos a deixar tratando de dominar o repolo, a ver se baixa un pouco, non se reduce. Sí. E imos con Xulio Mato. Veña, arrímate aí, Amparo. A ver, Xulio, que, hola. Que tal? Benvida. Sí. Pero Pues mira, ti moi fino benvida a picaches. China. Ti moi fino picaches eso. Benvida a fino. Manchuria, a China. Bueno, eu vouche facer unha receita un poquinho exótica. Háblalo, Vale, non sei se che gusta probar cousas novas, espero que sí, Sí. pois senón estou perdido. Hai que Pero innovar. mira, teño aquí unha masa que fixen con repolo, bastantes especias e un poquinho de fariña para que nos quede esta pasta, Van vale? ser como unhas albóndigas. Va a ser como unhas albóndigas, sí, teño aquí para Pero o ensinar. repolo que tes, cocido ou crudo? No, cru. Cru. Cru e relao. Ímolo cociñar na tixola e despois ímolo botar na salsa, ben. vale? Ah, E quedanos bueno. estas albondiguiñas, ves? Isto vámoslo Moi fritir, que quede ben doradiño, e unha vez que teñamos a salsa, botamos aí. Xulio, gústame máis cando utilizas a palabra amalgama. Amalgama. Amalgama, para estas Amalgama cousas. foi gracias á fariña, senón non Gracias á amalgama. fariña é unha amalgama, o que ten aí para facer esas... Con fariña de trigo, normal. Con fariña de trigo. Fariña de Normal. trigo e fariña de maicena. E de millo. Maicena. Vale, das dúas. Claro. Correcto. E despois, como llevamos ben a repolo, que dixo unha das túas compañeiras, pero vamos a botar un pouco de tociño. Correcto. Teño Vale. que dicir que a receita é vegana, excepto... É vegana hasta que avise eu. Hasta... E despois xa non é. Até Pero cando despois xa diga non. Xulio, a partir de A aquí non é partir de aquí vegano... xa non é vegano. Non é vegano. Vale? Moi ben. Entón, Moi mira, ben. vamos botando Vale. aquí. Non O sea que- Do tociño para aquí é a salsa, e do tociño para lá é o vegano. Pero o É tociño vegano. propio, Claro, o teuciño é o que divide que sexa vegano ou non, non? eso é. Perfecto. Pero despois volve todo normal. Despois é todo normal. Despois, non, Sí, sí. completamente normal. Bueno, Amparo, tesme que dicir cal das dúas levarías ti pa Zas antes de probalas. Home, eu por lavar levarei os dous, eso non ten... Pero hasta probalas non che podes. Hai que tes que decidir despois, sabes? Claro. Bueno, Vale, vas ir á zona de sufrir, á grada de sufrir ali a sentarte, despois chamote, vale? vale. Vamos a dar un aplauso a Amparo, que está con nós con a volta ao prato. E ben de Zas! Bueno, señoras e señores, o repolo é case universal. Cultívase con éxito en zonas templadas de todo o mundo e tamén se dá bastante ben nos trópicos. Unha maravilla, vaya. Aquí témolo de sempre, en hortas e cociñas, pero tamén o hai na China, Exipto ou América. Alá onde vai, triunfa. O famoso chucrut que fan na Alemanha ou en Suiza é repolo. A ensalada de col estadounidense tamén repolo. E o roliño de primavera dos restaurantes chinos levará repolo. Pois sí, é ben rico que está. Sexa morado, de folla lisa ou riza, sempre hai quen lle queira botar o dente. Aquí gustanos moitísimo en caldo ou cocido, pero tamén é fantástico acompañando peixes, carnes e mesmo arroces. Animádevos a probar as nosas propostas e contádenos que tal vos foi co famoso repolo no A Voltas co Prato da Televisión de Galicia aí, @Voltas co Prato. Seguídenos. Imos a Manchuria. Viaxade conmigo. Benvidos a Manchuria. Ña, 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 ña. Ña, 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 ña. Aquí estamos nun restaurante típicamente manchuriano Sí, chinés. chin, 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 chin. Vamos.
Báixame un poquinho, poma aí no 7. Son albóndigas, que a xente non se asuste. Que No, son, xa, sí. Son as albóndigas que ten Aí, moitos aromáticos. 5 e medio. No, 7 dixen, cañotas. Estaba no sete, Este de aquí. Ah, vale. Sí. Vale, Mira, ahí está, mira ahí que, está. a ver, son un poquinho delicadas porque son moi melosiñas, pero vámolas facendo. Mira, este repolo, como cortei antes para adiantar, soltou bastante agua, entón foime necesitando máis fariña, vale? Se o facemos no momento, vai necesitar menos De todos os xeitos, fariña. despois, cando rebozas, xa che colle bastante fariña, non? Sí, bueno, colle a que... No, hai que sacudilas para que quede o xusto, para que non nos quede unha fariñada, senón... Son como unha especie de albóndigas, non? Son máis parecidas, a textura é máis parecida a croqueta casi Vale. que a albóndiga, Que a vale? albóndiga, que son dunha rexión Sí. concreta, espectacular. Pregunta de concurso. Atención, como se chama a rexión, o lugar dende ven a receita que fai o Xulio Mato? De Manchuria. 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 Se non saben dicir a rexión, pero din da China, vale. Da China pegada con Mongolia. Ten que decir. que é certo. Así nos aseguramos que está vendo o programa. Xeográficamente é certo. Está pegado. Está pegado, Sí. de feito, a rexión, vouche colocar isto. A rexión toca un pouco e colle un pouco de Mongolia. Eso, Pois, de feito, nesa zona van de vacacións a Mongolia. Pois está pegado. Lino eu. en serio? No. Chamade 664-483419, teléfono de voltas co prato. Recordade que a resposta que buscamos é a rexión de Manchuria, Manchuria. na China. E a salsa é manchuriana. Perfecto. Vamos Porque deixar é de Manchuria. Correcto. Vamos deixar o Xulio Mato e imos con Begoña. Oi, con Begoña, con Lucía. Con Lucía. Moi longe de sentirme ofendida por tanta confusión. Bueno, pero estaría ben que me soubes o teu nome, non? Sería un detalle, Boa, a xente xa te coñece, cañota. Ves, e agora, co arroz con chícharos patacas novas, chegamos a... Que sitio de Galicia queres ser? Di, así. Betanzos. Betanzos. Estamos en Betanzos. Que repolo de Betanzos. Nunha tasca tradicional de Betanzos onde fan tortillas e repolos. Repolos. E hoxe estamos ca súa cociñeira, Lucía Vázquez. Hola, Lucía, que vas facer? Hola, cañotas, vou facer un guisiño de repolo cunhas verduriñas, un pouquiño de touciño, un oviño, unha allada, un pouco de pan, todo. A que tal está indo? Ben, por ahora ben. Sí. Sí. Vexo que tes por aquí un pouco de pan, non? Con allo. Vamos a dar caña á allada. Mira, temos Venga. aquí este pouquiño de aceite. Vou meter así. Vale, porque ademais vai facer unha allada, como estades vendo aquí, Sí, aí vai porque facer unha allada. se te fixaches, eu botei aquí para este guiso, é raro nos guisos nosos non meterlle un pouquiño de pimentón, de... Ajá, é certo. No, de aromáticos. É Mira certo. como baixa, ves? A baixou. É certo. Ainda vai baixar un pouquiño máis. Eu le moi ben, Entón, imos de facer a allada aparte, e cando este allada, Ostras, poñemos ya dentro. moi ben, Moi ben. Sí. Estou manchurriando toda a cociña. Isto, vamos, no. Isto... Dixeches manchurriando. Sí, estou manchuriando máis do que está manchuriando Xulio. Non intentes despistar a xente, que a xente ten unha resposta de concurso que facer. Ah, é verdad, perdón. Claro. Non despistes a xente. Bueno, estaba dicindo que típico o guiso que che poñen en Betanzos, Exacto. na festa do Globo, no San Roque, Exacto. calquer día, en calquer restaurante. Entón, Unha unha boa allada. tortilla. Unha boa tortilla. Unha allada que vas facer, tes aquí tamén pan de allo, non? Pan Sí. con alliño. E despois vou fritir uns ovos ao final de todo. Mira, a allada, como xa todo o mundo sabe neste país, Sí. non se trata de que o allo se dore moito, Claro. senón solo de que o aceite colle o saboriño. Moi ben. Entón, agora que está empezando, É que teño que marchar. bueno, pois vaite. Vale. Bueno, por marcho con Xulio. A ver, mira, dende China a Santiago. Fala con Manuel aí. Hola, Manuel, pensei chamar desde China. Hola, Manuel, que Hola. tal? Como estás? Estamos ben. Bueno, que tal por Santiago? Está chovendo? Eu cando saín de aí chovía moito, Chove moito. Aire moito. É o que nos queda. Sí, É no, o que nos queda. pa mañá andan tamén bastante chuvia. Bueno, estamos facendo unha receita moi típica dunha rexión moi concreta da China. Sabes de onde é a receita que fai hoxe Xulio Mato? O Xulio Mato faina de Manchuria. Bueno, estuvo ben. Vamos a dar un aplauso. Que levo os 50 euriños de Manchuria. Moi ben. Moi ben. Pois, agardo que aprobes, porque vendo aquí o lindo, ten un Sí, aspecto mira, moi bonito, mira. Xulio? Mira como van quedando. Sí. De verdade, de verdade. Mira. cómo van quedando. Hola, vanse ¿Ves? dourando. Mira, un vanse montón. dourando. Hai que deixalas aquí un ratiño, Vale. Hai que deixalas aquí un ratiño. Vais a Para que se llevar ao cociñe lume. tamén. Claro, ten que se Para cociñar cociñe tamén o repolo, non? eso, Moi ben. Pois, Manuel, mandamosche un bico enorme, parabéns por eses 50 euros, e xa sabes que podes vir cando queiras, vale?
igualmente, un saludo para todos. Chao, parabéns. Chao, chao, parabéns, parabéns, chao, chao. Non sei que che queda agora, a salsa. Pois mira o que me queda aquí. Por, Mira, por veña. vamos a botar outra tandada de cousas. Pero non vai ir a salsa xa. No, sí, claro, outra vale. tanda de cousas a salsa. Mira, vale. o refrito xa está listo, que era cebola, cebola morada, pemento vermello Pemento e pemento verde, vale? moi ben. Mira, media culler Todo de pementa negra. Atención a isto, anotade, por favor, anotade, que isto é importante. Vale, vamos a dar o toque picante que che dixen. Un poquinho de tabasco, unhas gotiñas. Moi ben. Vale? Vamos a dar un toque salgado con salsa de soya. Olo. Tenemos sempre o lume fuerte para que nos vaya caramelizando todo o que vayamos botando, vale? Un chorriño de vinagre, ahora aparte que che vou abrir as ventas. Un chorriño de vinagre. Mira, un poquinho de cebola en pó. Se quer caer. Se quere caer, que vai caer, Bueno, leva tantas cousas que temos que escribir de dúas veces. Eso, ou de tres. 2 ou 3 veces. O sea que, Un pouco de ketchup, por eso digo que son cousas que hai en todas as casas. pois a verdade é que sí. Claro. Mira, e agora temos, Que curioso, para facer a salsiña, vamos a utilizar un pouquinho de auga con maicena tamén, vale? Isto está moi ben porque, claro, levando tantas cousas vai ter moitísimos Moitísimos sabores. aromas, Non, xa vai- dixen, picante, doce, ácido, umami. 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 Eu quero que me explique realmente que significa o umami. Pois mira, Que me explique. pero significa que está moi rico, pero se queres doche a definición científica. Non teño tempo, Xulio. Foi un investigador. No, en serio. Marcho con Lucía. Vale, vale. Veña, é que non teño tempo. Estarme facendo un feo, Non é broma. Mira como Lucía. imos. Hola. Esto por aquí, mira. Isto reduciu moitísimo, falábamoslo antes. Reduciu moitísimo. Reduciu Estaba aquí moitísimo. agardando a que Parallada. parara de ferver, a todo ferver o aceite, para incorporar o pimentón. O que dicimos sempre, importante da allada, que non se queima o pimentón. Non, o Exactamente. pimento doce, moído. Por qué? Porque senón, falando en plata, escarallas. Sabe mal, amarga. Claro, desfasa a allada, así que moito tino con isto. E vou poñer un chorriño de vinagre. Ah, Vinagre bo. moi ben. Mellor, Vale. así ule mellor, vai nos dar un sabor moi bo. Que rico vai estar iso, Lucía? E agora Que rico vai estar teño iso. xa a tixola co aceite para fritir os ovos, xa preparadiña. Perfecto. E mira, imoslle a guindar isto por riba. Atención que vai a allada para dentro, a allada para dentro. Hola, aí tedes a allada, Está allada en todos os lados. En todos os lados. Betanzos en todos os sitios. En todos os sitios. En todos os sitios. Isto ten que Bueno. estar boísimo. Que guai, Pois imos deixar a Lucía que vai facer os ovos fritidos e, mentras tanto, imos falar con Amparo de Zas. Veña, vamos para lá. Agora podedes aplaudir tamén, agora é o momento no que... Gracias. A ver, Amparo, que tal, como estás? Eu estou ben, estou sentada. Estás sentada, correcto, Sí. correcto. Digo eu, non sei como ves, eu entendo que a de Lucía vai che gustar, porque é moi tradicional, é moi de aquí, pero non sei como ves a de Xulio, porque aquí o elemento extraño igual é a de Xulio. Bueno, pode ser, porque claro, pode ser. Pero bueno, as dúas teñen boa pinta. Non, están vendo na casa, mira, aí están vendo as Sí. bolas albóndigas que As chamo eu, albóndigas. de repolo de Xulio, o de Lucía sí que ten unha cor preciosa. Bueno, teu tamén, Xulio, pero espera, non te celes. É que se cela por todo, é increíble, home. Digo, non sei se che dá curiosidade como se verán as albóndigas, porque eu teño curiosidade. Pero vou na probar, Xa sei, muller. Xa sei. Para aquí facemos un programa, entonces tes un pouco que darme un pouco de xogo, entendes? Teño que probar tamén o de Lucía, entonces depois sí, digo-cho. Bueno, pois mira, vouche pedir que te levantes comigo Bueno. para ver de cerca os dous pratos, vale? Vale. Vamos a dar un aplauso a Amparo de Zas, que está con nós. Arriba, tira con Xulio Mato, tira. A ver. Ponte ali do lado del, aí á súa esquerda. Bueno, Amparo, esto está. Mira. Botella de touciño, que está cortado moi finiño porque só quero que funda un pouco ca calor, vale? Ai, Xulio Mato, Pero mira que brillo ten. Como cambiaron as albóndigas, como cambiaron ao metelas aí, Claro, e a recende super ben. Como Se non o ves, cambiaron? se non o ves, sí, non o mira, vou creo, coller. Increíble, Sí, de Vamos a verdade. apagar. Ten a cociña feita un pouco así, Sí, sabes. pero en China é así, Alucinante. en China é así. Sí, son... Alucinante. Mira, botamos aí. Todo en tempo real, aquí non hai cambiado, non hai trampa hoxe, que me decía un señor. Vexo as trampas, non hai trampas hoxe. Fíxome grande que dixeches
En chinés, sí. E dixestes os dous aves, sí, como si pasaran todas as vacacións en China. Mira que bonitas, que brillo teñen, eh? E Moi que ben. ben amalgamaron, eh? Amalgamaron ben, sí. Sí. E mira que bonita cor dourada que teñen. Bueno, pois imos deixar a Xulio Mato aí co seu prato que está rematando e imos ver de Lucía. Veña, rímate aí, Amparo, por favor. A ver, Lucía. A Lucía, pégate Vamos por aí, aquí. ben. A ver. Ese ovo está demasiado preto de min, Lucía. Sí. Moi Veña, preto de min está ese ovo. Sí, non está tan preto. Pois afástate un pouquiño. sí, é que non podo. Vale. Ese é o problema. Está Lucía co seu ovo e imos, mentras tanto, facer a pregunta de concurso. Con que acompaña Lucía o seu guiso de repolo, Lucía? Con pan e ovo. Moi fácil, Non me digades que é complicada esta. Con que acompaña Lucía o seu guiso de repolo? Pan e ovo. Pan e ovo, 664-483419, chamade ao Voltas co Prato. E agora sí, señoras e señores, teño que pedir un fortísimo aplauso para os dous cociñeiros do Voltas co Prato porque son... Bueno, son espectaculares, é así. Vamos para lá, Amparo, chegou o momento de probar. E aí está... Ai, perdón, Lucía. Aí está Amparo, que é a encargada de probar no día de hoxe no Voltas co Prato, así que cando queiras, Amparo, podes ir probando os... como eran? Manchurianos. As bolas manchurianas. Bolas manchurianas. Sí. Non? Vale. Sí. Vale. Moi ben. Imos a Vale, Cedeira. xe gusta. Imos a Cedeira. Andrés, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Que tal? Que che parecen as receitas? Gustanche ou non? Moito mellor a de Lucía. Moito mellor a de Lucía, dixo. Bueno, moito, é unha palabra moi grande, Dixo, eh? dixo con desprecio, incluso, verdad? No, con desprecio non. Ya. Con desprecio non, pero ten moi boa pinta. Con franqueza, con franqueza. No, ten. Sí. Con franqueza. Veña, pois por 50 euriños, Andrés, con que acompaña Lucía o guiso de repolo? Con pan e ovo. Moi ben, aí está. 50 euriños que van para Andrés de Cedeira. Andrés, cando queiras, se sabes que estás convidado e podes vir, vale? Moi ben, un saludo. Veña, un bico moi grande. Chao, te lo guiño, chao. Pois, aí está. Xa probache os dous? Sí, Ai, home. atención, vamos alá. Amparo de Zas, quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe? Ai, que difícil está. Ah, xa. Moi difícil. Ai, Teño que dicilo. oh. Ireno, Está difícil. ti que dis? Dijo. Eu non dixo nada. Temos que decir xa. Dios. É que isto... Xa. Non quere dicir. Amparo, por favor. Quero. Por veña. Julio. Don Xulio Mato, Anda. Manchuria. Ganó Manchuria. Moi ben. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Agora, galega, vemos mañán con máis receitas na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Verdecito y fresquecito. Pero mira mi, qué lindo. Es tu lindo repollito. Verdecito y fresquecito.